Florencio Delgado Gurriarán desenvolve ao longo da súa traxectoria un compromiso ineludible coa cultura galega que vai destacar precisamente en todos os proxectos que leva a cabo no exilio, pero tamén na súa contribución, nas composicións nas que enxalza esa protección para o galego e tamén no uso da lingua que fai sobranceiramente do valdiorrés. Non obstante, a súa produción literaria non é allea á situación que se vive en relación co idioma e pasa por diferentes fases, dende que publica o seu primeiro poemario, Bebedeira, ata o soño do guieiro. Nestas fases do galego enxebrizante, galego protoestándar e galego estándar, a lingua vai ir evolucionando ata unha base máis culta e máis elaborada. Bebe de 4 fontes principais. En primeiro lugar, o seu lugar de nacemento. Florencio Delgado Gurriarán nace en Córgomo, aldea do concello de Vilamartín de Valdeorras, polo que isto vai marcar o seu galego oral na produción literaria. En segundo lugar, temos que facer referencia a que, dado que existe unha lingua dominante sobre unha lingua dominada, o autor corgomés vai se afastar en diversas ocasións do que é o castelán e tomar man da lingua oral. Isto fai que esa lingua que temos na obra do autor estea caracterizada máis polo dialectalismo, polos vulgarismos, hipergaleguismos e outro tipo de desviacións léxicas. En terceiro lugar, dada esa opresión que sofre o galego por vía do castelán, o autor afástase en varias ocasións tamén dese castelán facendo uso de diferentes recursos léxicos, creacións léxicas. En cuarto lugar, teríamos que facer referencia a que o autor é lector tamén doutros autores, por exemplo, Rosalía, Curros Enríquez, Cabanillas e demais, e iso vai influenciar a súa lingua tanto no plano fonético como no plano morfolóxico e no plano léxico. Temos que facer referencia a que a lingua foi sempre un motivo principal para Florencio Delgado Gurriarán e que, de feito, quedou pendente a elaboración dun dicionario de valdiorresismos para que o autor xa tiña recollidos varios termos en relación con léxico, da casa, do corpo humano ou mesmo das variedades de castaña. É dicir, este dicionario non se levou a cabo precisamente pola situación e a desgaleguización que se vivía no momento. O autor considerouse sempre un autodidacta en galego, isto quere dicir que, dada a estancia curta que viviu en Valdeorras, complementou a súa formación en galego coa lectura de autores clásicos e tamén coa petición de datos que facía a través da correspondencia desde o exilio con Valdeorras.